Temos como ausencia fixa Lamelas e a Agulló por sanción. Xa está adestrando co grupo Arón, reincorporamos tamén a Chapo esta semana. En principio hai algún futbolista con molestias, pero que creo que chegarán todos ao fin de semana. Non creo que sea o mellor momento da tempada, como tampouco era o peor momento da tempada cando sufrimos as dúas derrotas, non? Eu creo que consecutivas, creo que son momentos da tempada, hai que refacerse cando hai 2 semanas como as que vivimos, non? Con esas 2 derrotas, Langreo e Ceares, e seguir traballando ca normalidade que o que fixemos antes, agora que gañamos a 2 grandes equipos da categoría, non? Estamos ben, está claro que son 2 vitorias que nos dan moita moral, que nos reforzan no que facemos, pero xa temos que estar pensando no seguinte partido e en seguir aumentando a puntuación. A ver, eu creo que Hugo é un futbolista que, eu tiña plena confianza en que iba a adaptarse ben, non? Un pouco polo tipo de centrocampistas que temos, polo estilo do xogo noso, sabía que se iba a adaptar ben. Cristian chegou xusto despois do proceso do Covid, non? Un futbolista máis novo que probablemente, aínda non este ao seu máximo potencial, pero que vai medrando semana a semana, eso o notamos todos, que pronto participará máis seguro para axudar o equipo a nivel ofensivo, non? Entón, estamos contentos cos dous, como dis, un proceso de adaptación en términos xerais, ainda que cada un ao seu ritmo moi bo, en pouco tempo, agora a sacar o maior partido deles e que eles se atopen o mellor posible. O viaxe a Madrid vai a ser como todos os que fixemos, non? Despois de adestrar o sábado pola mañán a primeira hora, saldremos para comer a mitad de camiño. Móstoles é un equipo que é certo que ten un gran campo, non? Con unhas grandes dimensións de herba natural. Nos aí nos sentimos ben, pero sabemos que enfrente hai un rival que na súa casa tamén pretende ser forte e que pon moi complicados os partidos a todos os rivais. Temos a referencia do partido da primeira volta, podenlle ver varios partidos desta tempada, sobre todo como locales, un equipo que empuxa moito, que é moi agresivo, que ten un bo balón parado, equipo a que é difícil xogarlle, non? Porque se complica moito, porque tamén ten moi bo nivel físico na súa presión, un equipo moi competitivo, que está cos mesmos puntos que estamos nós e que vai a pelexar por estar na zona alta hasta final de tempada. Modifica, non? Trouxeron un novo dianteiro, 2 novos laterales, un futbolista do Salamanca que pode xogar por dentro ou ben por fora. Está claro que trouxeron 6 incorporacións e se foron 4 futbolistas, non? Supongo que sería para mellorar o plantel, moitos xa están participando e para ter ese fondo de armario que sempre é importante no tramo final das tempadas. Me gustaría ver un equipo que sexamos capaces de defender ben o seu fútbol directo, non? Que igualemos esos términos de agresividade e de intensidade que pon o rival no partido e que sexamos capaces de manexar o balón, de buscarlle sempre, facerlle peligro, que nunca estén cómodos con nós diante e que nós nos impoñamos no fútbol ofensivo, non? Eu creo que sería unha boa noticia para nós se o plan de partido vai por aí, non? Está claro que o primeiro tempo que firmamos contra o Compostela foi de un grandísimo nivel, non só a nivel ofensivo, non? Sino que creo que tamén defensivamente prácticamente nos tiraron un tiro desde fora da área. Nos primeiros 45 minutos nos fomos capaces non só de facer 3 goles, algúns en transición, outros un pouco máis elaborados, sino incluso de facer outras 2-3 ocasións moi claras, en frente tendo a un dos mellores equipos da categoría. Firmaba xa porque sei que con ese nivel que dimos no primeiro tempo, a moitos equipos da Liga os superaríamos, pero tamén sei que é complicado e que se non podes manter ese nivel ou non eres capaz de conseguirlo, que tens que estar sempre dentro dos partidos, pero vamos a, se o demos unha vez ese nivel, porque non o vamos a dar máis veces, é un pouco o que pensamos todos e o que queremos todos. Creo que ten unhas características diferentes a todo o que tiñamos, un futbolista que ten bo pé, pero que tamén nos dá un equilibrio defensivo e que é capaz de intervir defensivamente, que o outro día, por exemplo, sin balón axudou moito a Uzal, e podíamos liberar máis a Remeseiro,
é diferente, tamén pode facelo de central, bueno, é un pouco o que buscábamos, estamos contentos con el, pero tamén sabemos que pode dar todavía moito máis. Un equipo que rouba, que quere roubar alto por momentos, e que cando o fai, pois é vertical e che fai daño, non? Entón, que ter moi claro, bueno, pois como manexar a nosa saída do balón, ou cando temos o balón no noso poder, non? Cando estamos no proceso de creación, bueno, pois saber ben que zonas son máis perigosas para os seus roubos e que zonas debemos de ocuparnos millor para salvar esa presión e para poder facerlles dano, non? Pero está claro que sabemos que é unha das grandes virtudes do Móstoles. As sensacións son boas por como vexo traballar o equipo, non? Xa eran boas antes de ir a Pontevedra, incluso, bueno, antes de ir a Ceares sin gañar, non? O equipo vexo traballando ben, moi concienciado de que estamos nunha parte importante da tempada, bueno, e transmiten, pois eso, a ilusión, e agora, pois, a maiores lle sumaron, pois, a alegría de sumar 6 puntos contra dos grandes equipos de Galicia, non, de categoría. Entonces, bueno, os vexo ben, teño boas sensacións, pero sempre me gusta ser prudente, non, porque cada partido sempre encerra unha trampa, encerra un momento complicado, entonces, bueno, hai que estar moi concentrados a preparando o siguiente, e se somos capaces de seguir na liña na que estamos, pois sería moi positivo, non? Sería unha notición para nós, volver a gañar, sumar 3 consecutivos, pois sería un paso adiante importantísimo. Moitas veces, de perder a gañar non hai tanta diferencia como nos parece, non? Hai momentos en que fas cousas ben, pero non eres eficaz e non che chega para ganar, hai momentos en que non as fas tan ben, pero eres eficaz e ganas. Eu creo que é importante ter moi clara a línea de traballo, a línea de xogo que queres, insistir en ela, non só cando salo ben, que é o fácil, sino cando hai dificultades, non? Entonces, mudar, bueno, non grandes cousas, non? Creo que o equipo leva unha línea, non só neste mes, eu creo que durante toda a tempada, de un traballo moi claro que quere facer, polo que está conseguindo bons resultados, pero tamén hai momentos en que, aínda facendo bo traballo, pois te superan, ou non eres resolutivo e o rival sí, ou algún día estás mal e tamén perdes. É o que pasa nunha liga, non? Hai que saber manexar eses altibaixos non só no xogo, non? Sino a nivel emocional, a nivel psicolóxico. Bueno, o equipo vexo ben cando perde, preocupado, pero ben, traballando ben, pois un pouco máis contento cando gaña, pero tamén sigue traballando na mesma línea, non mudaron grandes cousas. Gañar sempre dá moita confianza. O soño do playoff, como decir, o soño de ser campeón, non? Ti podes soñar o que queiras, pero ao final isto é a realidade de cada semana e de cada domingo. Creo que temos un obxectivo fundamental e primordial que é conseguir a permanencia. Cando a consigamos podemos falar de outras cousas. Mentras tanto, eu creo que temos que seguir como estamos, sendo ambiciosos, porque un equipo que quere manterse na categoría non ten por que non ser ambicioso, non ten por que ser un equipo que non arriesgue no seu xogo, non ten por que ser un equipo que non vaya polas vitorias, pero ca precaución de que primeiro é o obxectivo que temos entre mans, e a partir de aí, entón sí que se pode permitir soñar, pero mentras creo que hai que ir ao que hai que ir.